quero desexarlle a todas as veciñas e veciños nunhas datas tan entrañables e máxicas para os nosos nenos e nenas unhas moi felices festas e que o 2020 veña cargado de vos sentimentos, que sexa un ano próspero para que entre todos construamos un mundo máis humanitario, un mundo máis xusto, en definitiva, un mundo mellor. Bo Nadal e felices festas. Quería aproveitar a ocasión que me brinda Badás Carballiño para felicitarlle a todos os veciños de Leiro, tanto presentes como ausentes, e desexarlle felices festas, próspero ano, e que o ano 2020 veña cargado de paz, felicidade e traballo. Un aperta enorme para todos. Dende a Residencia de Maiores de O Carballiño, de Dependentes, eu como coordinadora do centro, queremos vos desexar de parte de todo o equipo de personal e de todos os maiores felices festas. Bo Nadal e Ano Novo 2020.